Último tiro, un claro exemplo, que podía ir dentro, non? Pero bueno, a mellor foto é esa acción a que tiramos 4 veces, non? De 3, unha detrás da outra, cada un máis só, e non fomos quen de metela, así que nos faltou un poquinho de acerto, non? Un de 8 de Caxos tampouco é normal, non? Quiero agradecer a nuestro público, que hoy ha estado impresionante, que nos ha dado en momentos importantes, en momentos cuando hemos estado bajo, nos ha dado un empujón grande y sacado de nosotros mucha energía.